clase de inglés aprendemos unha canción sobre o ciclo da auga. Ahora ides a escoitar un anaquiño dela, que vai coñer Miguel. Este vaso de precipitado representa a Terra, que está graduado en 200 mililitros. Collimos auga en 150 porque a Terra ten 3/4 partes de auga, e iso chámaselle a hidrosfera. E de 150 a 200 representa os continentes, e dos 200 para arriba a atmosfera. Para facer este experimento, imos utilizar o vaso de precipitados, que, como ben dixo Dani, representa a Terra, o acendedor de Bunsen, que representa o Sol, o vidro de reloxo, que representa unha capa máis fría da atmosfera, e tamén un soporte con reixa. Vamos a empezar a práctica poñendo o encendedor Bunsen debaixo da reixa, o soporte con reixa. Depois poñemos o vaso de precipitados encima e o vidro de reloxo deixámoslo por máis tarde. A auga dos océanos, mares, ríos e lagos, co calor do sol, evapórase e chega a unha capa fría da atmósfera. E iso chamase evaporación, que na canción era evaporation. Ese vapor ascende polas capas da atmosfera e ao chegar a unha máis fría, que representa o vidro de reloxo, forma pequenas gotas que se van xuntando e así aumenta o seu grosor, e co seu propio peso van descendendo chocan entre sí ou coas montañas e caen, formando a precipitación, que, como dixo a canción, precipitation. Vale, pero mira, pasa o seguinte, que pasou? Que non dixeches que esas gotas formaban as nubes.